Moi ben, puximos con esta A laranxa foi a fonte, que é unha canción do repertorio así popular portugués, que aquí pois grabou Xia e gravaron outros artistas e Leilía, e é unha peza así moi divertida e moi sinxeliña para aprender con calma, eh? Entón, primeiro collemos o tono e con un ritmo marcando o tempo ternario, por exemplo, pum, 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 aprendemos a cantala. A laranxa foi a fonte e o limón foi atrás dela. A laranxa foi a fonte e o limón foi atrás dela. A laranxa trouxo a ola e o limón trouxo a panela. A laranxa trouxo a ola e o limón trouxo a panela. Ben, isto é importantísimo, xa o sabedes. Tempo ternario, pum, pum, un, dous, tres, un, dous. Que imos acompañar aquí co... Vale, vamos a ver un momentiño a dixitación que tedes na partitura, a parte da tablatura tedes os dedos que vos recomendo usar, eh? Imos a tocar na octava de abaixo, polo que o que vimos a semana pasada de aprender a ben a escala de sol. Vai ser moi importante, vale? Entonces empezamos co dedo 3 no botón 5. Repetimos dúas veces. A laranxa. Vou abrir e facer un tramiño de escala descendente. Volvo para arriba. Volvo a 5. E agora co dedo 1 vou a fila de dentro. Fila de fora. Abro 3. E pecho. A primeira parte. Sempre cos baixos de sol e re. A canción empeza en unha anacrusa, quere dicir que non empeza no pulso forte. Entón non meto baixo ao inicio de todo. Alarán, aí onde me vengo baixo. Alaranxa foi a fonte e o limón foi atrás dela. Alaranxa, eh? Segunda parte. Primeiro, os baixos. Vou a meter a parte de o sol e o re, que xa sabedes que están nos mesmos botóns, pero pechando e abrindo, vou meter o do. Vai me facer do, sol, re, sol. Do, sol. Abro re, re, sol. Do, sol, re, sol. Laranxa trouxo a ola e o limón trouxo a panela. A laranxa trouxo a ola e o limón trouxo a panela. Moi ben. Dixitación. A única cousa que ten é un cambio de dedo. Acabo a primeira parte co dedo 1, botón 3. E ora vou a abrir co botón 2. Cruzo filas e pecho no botón siguiente da fila de dentro. E vou a pechar co dedo, vou facer un salto de dedo. Tedes a indicación no na tablatura. Entón, abro co 2, cruzo, recupero un dedo, fila de fora, abro co 1, vale,
pois aí dela vendo pouquiño a pouco, que é moi bonita de tocar. Lembrádevos, por favor, de primeiro interiorizar a música cantándoa con ritmo, unha vez que sepa os baixos, pois solo con a mão esquerda, a laranxa foi a fonte e o limón foi atrás dela. A laranxa foi a fonte e o limón foi atrás dela. A laranxa trouxo a ola e o limón trouxo a panela. A laranxa trouxo a ola e o limón trouxo a panela. Vale, para aprender a interiorizar a canción antes de poñerse a digitala, porque se non teño claro o ritmo é moi difícil sacala. Vale, pois veña, moitos ánimos.